casillero de la Sama de Orden o la Sama de Orden, que lo explicaba el señor Saltalices, que lo había dicho antes. En ningún caso mi intención era insultar a nadie. Trato de hacer valoraciones políticas y de ir una definición, falei de psicopatía política, para explicar una situación que a mí me parece que es descriptiva de lo que está pasando. ¿Por qué? Porque creo que si en 6 años, en 3 años de gobierno del Partido Popular en Madrid y los gobiernos anteriores, no pusieron en marcha políticas que eliminasen los problemas de desafiuzamientos, como está prácticamente eliminado en otros países de Europa, en parte por esa falta de empatía de la que yo falaba. Falta de empatía con el sufrimiento de la gente. Por ejemplo, ¿cómo describimos o que acontece en la Comunidad de Madrid cando uno concello, uno de colabora, cando se venden as políticas, as vivendas de protección pública a fondos buitres, fondos inversores, e que hoxe en día están botando a familias enteras á rúa? Como definir eso? Como definir gobernos que rescatan con miles de millóns de euros os bancos, o señor Rato, a Bankia, 23.500 millóns de euros para Bankia, e non rescatan as persoas? Como definir a un goberno do Partido Popular que ven aquí e non fai ninguna mínimo de autocrítica sobre os resultados que ten no 2014 sobre desafiuzamentos? Cando no 2014 hai 2.500 desafiuzamentos, señora conselleira, debería de empezar por pedir disculpas. Por pedir disculpas e por decir en algo estamos a facer mal, si de verdad a súa intención é acabar co sufrimento das familias. A eso me refería antes. Non se pode falar seriamente de vontade de acabar co problema cando en comisión o director xeral di que só se realizaron 43 personas e só houve 110 solicitudes, que a culpa é da xente que non solicita. Como definiría eso? Xa non lle poño ninguna palabra, pero defíname vostedes o que é iso. Vostede tampouco fai un mínimo de autocrítica de por que no Estado español os desafiuzamentos son un problema desta magnitude e noutros países de Europa con as políticas diferentes non o son. E por que vostedes insisten nas mesmas políticas que nos levaron aquí e que as mesmas políticas temos os mesmos resultados. Políticas diferentes. Señor Castiñeira, Amancio Ortega en Europa, en moitos países de Europa tería dereito a unha vivenda de protección pública. Sí, señor. E se cada para vostede eso é estafarlle 300 ou 500 euros a un Estado. Pero neses mesmos países, o señor Amancio Ortega pagaría moitos millóns de euros máis de impostos que neste país. A ver cal é a situación máis ventaxosa para a xente de abaixo, si o modelo europeo ou o modelo do Estado español, donde o señor Amancio Ortega non pode ir a unha vivenda de protección pública. Moi ben. Pero, en cambio, se beneficia das moitas dádivas do sistema fiscal, do cual non se beneficiaría se vivise en Francia, no Reino Unido ou en Alemania. Entén? E que iso é así? Claro que é así. Claro que Amancio Ortega pode ter acceso a unha vivenda de alugueiro social se el quere. Claro que sí. E que pague impostos donde máis lle dore, nos impostos directos, que no que vostede lle perdonan moitos millóns de euros. Por lo tanto, falemos en serio, falemos de orzamentos. Cal é un orzamento para unha política de vivenda de un país que se preocupa de garantir o dereito á vivenda, señor conselleira? Sempre superior a un porcento do orzamento. Cal é o orzamento que vostede nos propón con este plan? Ningún 0,5%. Cales son os resultados das políticas e dos programas aplicados nos últimos anos, señora conselleira? Todo foi ben? Foi todo correcto? E por que insisten as mesmas políticas? Por que rebaixan a lei de vivenda de protección pública do 40% a demanda existente no caso da Coruña, 8%? Por que na lei do solo volven a insistir na expansión urbanística, na política de especulación? Por que? Por que vostedes se negan a modificar a legislación hipotecaria sancionada unha e outra vez nas instancias da Xustiza Europea? Por que siguen permitindo o abuso dos bancos sobre os consumidores? Eso que ten que contestar. O plan que hoxe nos presentou aquí
Claro que di datos, señor Castiñeira, di datos, 307 millóns de euros que pon a Xunta de Galicia. Según estes datos, tocan a 25 euros mensuales por cada beneficiario. Non sei se iso é certo ou me desmintan, senón desmintanme. Desmintanme tamén se se vai a crear un posto de traballo por 11.500 euros durante 6 anos, porque entón, denos a receta que aplicaremos moi gustosamente e acabaremos co paro nun plumazo. Nada máis e moitas gracias.